Este cantar da vendima, este cantar vendimeiro, este cantar da vendima trouxeno eu do Ribeiro. Este cantar da vendima trouxeno eu do Ribeiro. Ai la la la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la, ai la la la, ai la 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 la. A Festa da Vendima 2011 volveu a resultar todo un éxito. Centos de persoas participaron o domingo, día 28 de agosto, nunha xornada na que se escenificou a través das 26 carrozas que tomaron parte no desfile a cansa faena da vendima. Eso sí, o variado programa comenzaba coa recepción de autoridades e convidados na Casa Consistorial de Leiro e remataba coa actuación dun concerto de corais na igrexa parroquial de San Pedro. Polo medio, o pregón, o desfile de carrozas, a visita ao mercado artesanal e o xantar oficial acapararon a maior parte, o maior protagonismo dun festexo que cada ano que pasa acapara máis fama e prestixio. Entre os ilustres asistentes citar, entre outros, a conselleira Beatriz Mato, que foi a pregoeira, o conselleiro Xesús Vázquez, o delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Roselio Martínez, o subdelegado do Goberno, Camilo Ocampo. Tamén asistiron un bon número de alcaldes a esta 22ª edición da Festa de Vendima, na que se lle impuxo o acio de ouro a conselleira de Traballo e Benestar e pregoeira a vez, Beatriz Mato. Bueno, veciños, veciñas, amigos, amigas, é un auténtico honor poder estar aquí hoxe con todos vos, compartir o que é un día de festa e, sobre todo, compartir o día da Festa da Vendimia, unha das festas máis importantes de Galicia. Quero comenzar, como non pode ser de outro xeito, dándolle as gracias non só ao Concello, sino a Paco, o seu alcalde, por darme neste ano a oportunidade e darme a mí esta honra de ser a pregoeira desta festa. Festa da Vendimia na que ano tras ano o Concello de Leiro se engalana, os seus veciños se engalanan para exaltar un dos mellores referentes de Galicia no mundo, o noso viño, o viño de Ribeiro. Todos os que estamos hoxe aquí, no corazón de Ribeiro, somos testigos de todo un acontecemento, o que é o inicio do ritual do histórico da vendimia, que dará orixen a un dos mellores caldos do mundo que é o noso viño de Ribeiro. Un viño que forma parte da nosa cultura, da nosa identidade, da nosa paisaxe, como demostran os viñedos e a paisaxe que rodea o val do río Avia. É un nome, o de o Ribeiro, que espalla o noso orgullo, alá por donde vamos todos os galegos, alá por todo o mundo. Hoxe é unha festa para todos, incluído para todos aqueles que empezan semanas de moito traballo, porque hoxe sempre, pero hoxe máis que nunca, traballar é unha das cousas máis importantes da vida. Sabíano ben todos aqueles que ao longo da historia elixeron estas terras fidalgas para afincarse, para traballalas e sobre todo para disfrutar dos seus froitos. O traballo engrandece e o viño, por que non, reconforta despois dunha longa xornada de traballo. E dela daremos boa conta a todos aqueles que somos amantes do bo viño e que somos unha multitude. Esta tradición reúne a nenos, reúne a mozos, maiores, ao rededor da nosa historia do noso pobo, que é tamén a historia de Galicia. A historia de fidalgos, de ordes religiosas, de mosteiros, de monumentos, de pedras de auga e mellor que auga, aquí en Leiro, de un bo viño de Ribeiro. E quero reivindicar hoxe en Leiro o costume de xeracións de familias e de veciños que se reúnen en torno á tarefa da vendimia, unha costume de cancións e de lendas para amenizar os días e tamén moitas veces as noites de duro traballo, pero con alegría. Gracias a que se fai conxuntamente e gracias tamén á solidaridade de moitos dos veciños. Por iso comparto plenamente esos valores que se desprenden desta festa da vendimia, valores como o esforzo, o compañerismo, a solidaridade, que hoxe deben prevalecer na nosa sociedade para facela forte nestes tempos difíciles que estamos vivindo.
Existen moitos traballos sacrificados e, sen dúbida, este é un deles. Vendimiar require estar á intemperie aínda con condicións climatolóxicas adversas e require, sobre todo, esperanza para agardar que a colleita sexa productiva. E que aproveitedes, xa que o viño une a todos sin distinción, a ofrecerlle unha copa de Ribeiro a todos os viaxeiros que, como a min, hoxe pasan por aquí, porque estou segura que ningún dos viaxeiros, ningún dos que non somos de Leiro, imos decirlle que non a este bo viño. E deste xeito tamén levaremos a marca de Galicia máis alá das nosas fronteiras, porque non hai mellor publicidade tamén que o boca a boca. Decía Castelao que a tradición non é historia, a tradición é eternidade. E aquí temos unha boa mostra de que a tradición pode ser eterna. Sen máis demoras, invítovos a todos, veciños e veciñas de Leiros, amigos de Leiros, a que presumades da riqueza destas terras, a que presumades dos vosos viñedos, das vosas costumes, pero sobre todo do viño de Ribeiro. E desexo o mellor aos traballadores dos viñedos, aos bodegueiros que hoxe, de alguna maneira, sodes tamén os protagonistas, porque se de algo estou convencida é de que esta será unha boa colleita para todos. E dito isto, gocen desta festa, gocen do bo viño, eso sí, sempre con sentidiño. Viva o Ribeiro! Viva! Viva Leiro! Viva! Son Ángel Barba Alonso, de 30 anos, Pablo Alonso
Martínez Portavales, Javier Vázquez Portavales, Ángel López Álvarez, Marta Fernández. Neves de Grisol de San Amaro, os seus componentes son Tomás Portavales do Campo, Julio García Barrachiña, Amalia González Rodríguez, María José San Martín, para facer o novo mosto. Néstor Pérez, José Fernández, Alicia Pérez, Celia Domínguez, Geli Cartelle, Liliana Fernández e Josefa Denir. A temática a elaboración da aguardente. E con o resumo de vídeo as botes a libreta, Coelella de Carvalho, Urranxos de Piñeiro, botes a libreta, Portafobas, Gramata, botes a libreta, Coelella, botes a libreta, de mañá, Cebo, Leroutiña, botes a libreta. Diego González Rodríguez, y Lorena Alonso, la voz de la temática a la pizza de las flores y hasta Sega Rodríguez.
Ben, pois aí chegamos con este forte aplauso ao Grupo Baracuncas e fai a súa entrada a carroza número 11, a sexta dos nenos máis cativos, 7 meses e